Carlota é unha rapaza de 14 anos que recibe un xornal rosa lila e a súa avoa proponlle a idea de escribir un xornal feminista, xa que a cor é a cor do feminismo lila, no que debería escribir o que viches arredor de ti como sexista calquera actitude na que as mulleres só consideraban inferiores aos homens. Ao principio non estaba moi seguro de querer iniciar o xornal, pero a situación na que o adestrador insulta a Dani dicíndolle que é unha nena indicando que as mulleres son inferiores faina decidir por completo sobre a escritura. Antes non se podía realizar dado que na súa casa ela e o seu irmán Mark, menor que ela, son tratados igualmente sen ter en conta o xénero, xa que os seus pais teñen unha mente bastante aberta sobre este asunto. A súa avoa dille que para ver as situacións sexistas debe usar a técnica dos vasos lilas, que é mirar para o monte para comprender as situacións desleais, o desprezo, etc. Para a muller é a técnica de investimento. Carlota comeza a escribir todas as situacións que atopa, antes de pedir á avoa Ana que asegure de que é unha situación sexista ou non. Comeza a preguntar ás persoas coñecidas se creen que aínda hai discriminación contra as mulleres. Tres respostas moi diferentes. Uns pensan que xa non hai machismos, como Laura, e outros pensan que hai máis na sociedade actual, como Lola. Carlota atopa moitas situacións nas que as mulleres son discriminadas, como cando fan que Laura vai a facer a compra por Tom, cando ler un artigo de monos en clase, cando hai unha discusión de como aínda ten a lingua actual, cando un home entra no matadoiro e atenden primeiro porque, segundo o matadoiro, apresura máis rápido que a calquera muller, cando o pai de Carlota critica as mulleres que piden un permiso de maternidade, cando lle dan un agasallo dunha boneca de pano ao seu irmán e os seus pais comezan a queixarse de que é un xoguete de nena e que só poden xogar con armas, bonecas de acción, etc. Por outra banda, a súa avoa Ana envía as súas cartas por correo electrónico para que as nenas de outros países escriban á organización non gubernamental coa que a avoa Ana colabora para axudar as mulleres tratadas injustamente. Algunhas cartas recibidas abordan cuestións como noutros países dáse máis educación aos nenos que ás nenas, que son empregadas por mozos a unha idade temprá, uns 14 ou 15 anos, a outros homens vense obrigados a casarse. Para estar con eles, cando as nenas alcanzan os 6-7 anos, practícase a ablación, que é unha tradición antiga, moi cruel, na que o clítoris é cortado, pode causar máis infeccións e ás veces a morte, entre outras das moitas cartas que lle chegan. Chegando as vacacións, Carlota prepárase para chegar da súa avoa Octavia, que lle explica a Carlota e a Marc as tradicións de Francia, xa que a muller adopta o apelido do home ao casarse e tivo a prosseguir a súa profesión. Despois das vacacións de Nadal, cando chega a clase, o compañeiro de Carla representa un neno, Marcelo. A clase faino sentarse ao lado de Carlota, que gradualmente gaña confianza con el e termina enamorándose del. Mireia conta as súas vacacións de Nadal e ela está tola por un monitor de esquí que coñeceu alí. Entre Carlota e o seu irmán Marc e Mireia crean un ACEME, unha asociación contra os modelos impostos, e outras pouca xente da clase Carlota ten como objetivo esta asociación tanto nenos como nenas. Mentres tanto, Carlota decide pedirlle a Marcel que volva a esperar a que lle pregunte, xa que este é outro comportamento sexista. Hai unha tarde na casa de Marcel e cando a cousa comeza a estrelarse, agarra a man pola camiseta e molesta todo. Carlota síntese mal e sae. Para atraer máis xente, os asiáticos convocan un día no que todos os membros deberán levar unha cinta branca suspendida e outro día deberán vestirse de moda. Despois de cada un destes días fan unha reunión para ver os resultados e en ambos os casos son moi exitosos e chegan máis xente á asociación. Finalmente, propóñense a idea de facer que a Octavia retoque o xornal vermello e publicalo, pero antes de que Carlota decida retocalo no caso. O libro termina con Carlota e Marcel facendo pausas e quedándose de novo.